Iniciamos entón o pleno ordinario deste mes de xaneiro. Estamos aquí na Casa da Cultura, digo para a xente que vai sendo o vídeo, pois porque estamos facendo unha reforma en todo o ámbito da Casa do Concello que afecta tamén o Salón de Plenos. Entón, en tanto en canto non teñamos esa obra rematada, estaremos celebrando os plenos aquí e agardamos que con maior brevidade podamos volver a celebrarlos na propia Casa do Concello. Como primeiro punto do día, tócanos a aprobación da acta da sesión anterior, do 28 de 11 de 2025. Sometemos a votación. Bueno, a favor. Moi ben. Como segundo punto do día, temos a adhesión ao convenio de colaboración para asunción pola Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia da convocatoria de desenvolvemento dos procesos selectivos para os accesos a diferentes categorías dos corpos da Policía Local. Bueno, basicamente, é a adhesión ao convenio da GASP, no que estábamos xa adscritos. Simplemente toca reformular esta adhesión. Entendíamos que en determinados contextos pois que valoramos incluso a posibilidade de facer probas de maneira propia. No contexto actual hai dificultades engadidas que, bueno, que non o recomendaban, nos entendíamos que non se recomendaba, por lo tanto, pues, volvemos a tratar de adherirnos a este convenio coa GASP. Votamos o... Bueno, nos queríamos decir que, tal como dixemos na comisión, sí que vamos a votar a favor deste convenio, porque, como ti acabas de decir, pois así se fixo nos convenios firmados anteriormente, cando o Partido Popular gobernaba. Solamente un apunte por decir que realmente pois nos agrada que propoñades isto e que considerades que é unha opción pois boa, xa que nos convenios anteriores que se firmaron cando o Partido Popular estaba no goberno pois había serias dúbidas. Tanto no ano 2018 había frases que se dixeron como que había problemas de que o Concello non podería facer as súas propias convocatorias, problemas na xestión e fiscalización, problemas de disparidade salarial e condicións laborais, problemas por cuestións sindicais, problemas con aquilo que dixo de igual traballo, igual salario, etc. No ano 2021, cando tamén se viu a firmar, tamén se dixo o mesmo. De feito, en aquel intre, pois, falou o concelleiro Diego Moreira e que sigue tendo as mesmas dúbidas que no 2018. Nos aledámonos de que esas dúbidas desapareceran, que meiredes que é unha boa opción, que despois de 8 anos pois que se firme pois este convenio por unanimidade. Que eu non sei onde saca a vocera do PP que esas dúbidas desapareceron. Acabo de expresar públicamente que os ofrecedes, e as dúbidas están en que, debido ao formato da propia GASP, moitos dos axentes que venden aquí, pois non paran aquí, estamos sometidos a unha constante muda e renovación da policía que temos. Outra cousa é que, digamos, a hora de elaborar as propias probas, polas características das probas e a complexidade das probas da policía local, bueno, pois cooperativamente, sexa neste momento necesario, pero, claro, é que cando se falaba, decía o vocero do PP destas dúbidas de carácter igual salario, igual traballo, igual, o que se lles esquece é da situación na que o Partido Popular deixou a policía local de Soutomaior. Claro, sen efectivos, e cunha sentenza de 2 auxiliares cobrando como policías locales por unha xestión absolutamente nefasta do Partido Popular. E que iso, ese contexto, pois evidentemente puña en riba da mesa dificultades obxectivas para facer calquer tipo de contratación ligada a gas. Claro, se nos esquecemos do contexto no que se din as cousas, e isto digamos que é unha cousa como de a gas estar bueno ou malo, bueno, pois mira, a gas dá problemas. Por qué? Porque o perfil presente xente de moitos sitios onde queren concursar, vincularse a outros lugares, e temos moita mobilidade na policía. Témola. Outra cousa, que co contexto que temos agora, que temos limitacións, por exemplo, que non podamos contratar auxiliares, máis auxiliares, pero porque foi unha catástrofe a xestión do Partido Popular, como en moitos outros ámbitos. Entón, ante esa catástrofe, evidentemente, se fixo unha valoración naquel momento do que estaba sendo, certo?
ou negamos a situación que había da policía. Ou negamos as dúas sentenzas que fixeron que esses auxiliares tivesen que estar ocupando esas prazas cos salas de policías. Iso que non fixo? Ninguén. Claro, pois daqueles polvos estes lodos. Bueno, eu non vou a dicir nada máis, o que acabo de decir é que, por lo visto, pois tan mal non estaba feito cando se volve a firmar o convenio. Entonces, Eu, como se decimos, o alcalde decide cando se fai a votación. En todo caso, tan mal a xestión da policía local, insisto, sí, foi unha catástrofe. E aí están as probas. As dificultades que estamos tendo para resolver unha situación herdada e que pues, nos puxo nunha situación tremenda. Entón, ahora mesmo o que estamos a falar é se das probas para que temos agora, pois se fai a través da AGAS, ou non. E, por lo tanto, nos creemos que operativamente é a mellor. Vamos, ahora sí. vamos, a favor. Unanimidade, entón. Bueno. Pasamos entón ao seguinte punto do día, a moción do PP relativa ao proxecto denominado Previsión da Rúa Portas, da Rúa Lavandeiras, Arcade, Camiño de... Bueno, tal como presentamos na moción, vou na ler así por riba, vemos dicindo que en abril do ano 2023 o Goberno do Concello de Soutomaior, presidido polo Partido Popular, pois presentou ante a Diputación de Pontevedra un proxecto denominado Peonalización da Rúa de Portas e Rúa da Lavandeira en Arcade para o Camiño de Santiago, por un importe de 464.515 euros, dentro do programa denominado Reacpon 2030. O 23 de xuño, o Goberno do PSOE-BNG, presidido por Carmela Silva, decide de forma arbitraria denegar esa subvención nun pleno extraordinario urxente. O Concello de Soutomaior presenta un contencioso administrativo, vendo os antecedentes do outro plan que foi denegado, que se resolve favorablemente no mes de decembro de 2025, dando razón ao goberno anterior do Concello de Soutomaior que había presentado o proxecto. Volve a repetirse a historia. Proxectos que están ben presentados polo goberno do PP de Soutomaior e que cumprían o dedillo as bases dos programas foron denegados por sistema a Soutomaior dunha forma censurable. Daquela, o BNG de Soutomaior criticounos de forma perniciosa, vera a hemeroteca, porque dicían que os proxectos eran malos, estaban mal presentados e criticaban o goberno por neglixente. Ao final, o tempo dá e quita razóns, en este caso é a xustiza a que lle volve dar a razón ao goberno anterior do PP e lla quita ao BNG de Soutomaior que tanto criticaba aqueles proxectos. Por todo isto, solicitamos a adopción do seguinte acordo, que o Concello de Soutomaior se dirixa á Diputación de Pontevedra para que non recorra a sentenza do xulgado do Contencioso Administrativo de Pontevedra ante o TSX-GAM e se realice a obra proposta polo PP de Soutomaior no seu día. Depois, a última parte que xa falamos na comisión, que non fai falla porque realmente ten que ser empregado para ese fin. Pero, bueno, o acordo sería iso, de dicirle á Diputación de Pontevedra para que non recorra a sentenza no xulgado. Eu creo que hai niveis de Z e despois está o Partido Popular de Soutomaior. É dicir, claro, esta moción é un exemplo do que políticamente pois ter esa jeta para, claro, as cousas que se van dicindo vamos explicadas. Eu creo que o que ten que resolver o Partido Popular é se isto foi unha decisión técnica ou política. Porque se, como digo nesta moción, isto foi unha decisión arbitraria adoptada en el pleno gobiernos, correndo xulgado, correndo. Porque nos estamos en prevaricar. Correndo. Pero iso non fan. Tiran a pedra e se van. E se foi unha decisión política, era tan fácil como o goberno do señor Lugués dixera, non, cambio de goberno, damos a Soutomaior iso. Pero fixo o Partido Popular na Deputación. Fixo iso. Porque se a decisión é política, todo impedía o goberno do señor Lugués que mantivo o mesmo criterio que o anterior adoptar esa posición
Que lle impedía? Sabes por qué conseguimos que este diñeiro poida vir para Soutomaior? Porque este goberno presentou o recurso. Este goberno, non o do PP, de Soutomaior, e presentou este recurso contra unha deputación do Partido Popular que podía ter dito, non, non, aquí non fai falta ir a xuicio. Como a decisión era política, pagamos, pero o PP non fixo iso. O PP judicializou o proceso e actuou pois desa mesma maneira política e arbitraria que lle aplican ao anterior goberno. Pero aí non pasa nada. Entón, eu creo que se aclaren. O Partido Popular de Soutomaior, entre outras moitas confusións políticas que ten, eu creo que esta é unha que debe resolver. Se isto foi unha decisión técnica ou unha decisión política. Pola súa iniciativa, defendemos que foi unha decisión política. Pero se foi unha decisión política, digamos que o señor Lugués actuou igual que a anterior deputación, ou non? Porque mantivo o mesmo criterio. Porque tivemos que gañarlle o xuicio. Que presentou este goberno. Non o presentou o PP. Presentou o recurso este goberno. Entón, claro, aquí ou unha cousa ou a outra. Pero o Partido Popular de Soutomaior aplica un criterio cando se trata do Partido Popular e outro cando se trata dos gobernos do BNG e do PSOE neste caso. Unha cousa é a contraria. E non se poñen vermellos, E non se poñen vermellos, dicindo unha cousa é a contraria. Bueno, iso cada quen é dono das súas vergonzas, eu aí non me meto. Cada quen establece o seu límite de ruboridade. En todo caso, ao que íamos ir. A mí me chama moita atención cando a iniciativa do Partido Popular Concello de Soutomaior presenta un contencioso diciendo planeado, volve a repetir esa historia. Aquí era tan fácil como que naquel momento o Partido Popular lle dixese ao presidente da Deputación do Partido Popular: señores, non fagan que Soutomaior teña que ir ao xuicio. Por que non o fixestes? Cal foi o motivo? Aí esqueceulles, non lles acordou. Pero agora, cando gañamos o xuicio, dicen que tenían razón. Os mesmos que tivemos que ir a xuicio para asumir isto. E despois mantemos o que dicíamos. Hai proxectos que cando se presentan despois hai valoracións, todos sabemos o que é estar optando en cuestións, que hai 1000 factores, en moitos casos que non se poden controlar. Pero claro, cando estás no límite, hai que gañalo, bueno, pois ao final cobar, pois, bueno, pois a veces non é porque están todo ben que deberían. Pero en todo caso, hai 1000 factores que poden determinar que un proxecto 1000, e moitos deles non son controlables, e hai unha parte de susceptibilidade técnica. Onde está a perversión do Partido Popular? Que no seu argumento din que isto foi unha decisión política. Pero foi unha decisión política se adopta o goberno do BNG. En cambio, unha decisión técnica se adopta o PP. Entón, claro, isto a xente non mo entende. Ter un criterio e o contrario parece moi difícil de interpretar. Pero mirad, eu creo que o Partido Popular ten na súa man demostrar que de verdade o que lle interesa é o interese xeral de Soutomaior. É tan doado e nos propoñemos que, por suposto, nos imos dirixir á Deputación de Pontevedra para que non recurra, porque xo fixemos. Xo fixemos, xo pedimos nós temos que estar defendendo os intereses de Soutomaior porque a nos obriga, e a Deputación xa puido non ter feito isto. Xa puido non ter levado ese procedimento. Pero en todo caso, eu creo que aquí o importante é isto, miren. A execución desa obra, dende o ano en que se tiña que executar ata hoxe,
pois probablemente teña un sobrecusto polo incremento de prezos de material de 100 e pico, 200.000 euros. Eu creo que o Partido Popular o que lle ten que decir aos seus compañeros do Partido Popular de Deputación é que xa que judicialmente gañamos, que teñen que asumir ese sobrecuste para a execución desa obra. Entonces nos propoñemos engadir un novo punto no que nos propoñemos e vostedes opóñense os do non e o que teñen, non? Entonces a cuestión é que poñemos un novo punto no que a Deputación asuman o sobrecusto que implica porque esta sentenza nos dá a razón ao goberno de Soutomaior. Que estades a favor de defender os intereses de Soutomaior e que esta demora que gañamos judicialmente pois non recaia nos veciños de Soutomaior, pois estaremos todos de acordo en defender os intereses dos veciños de Soutomaior. Se pola contra non estades a favor disto, igual é que estades defendendo outros intereses políticos, pero que non son os dos veciños de Soutomaior. A decisión é do Partido Popular. Se quere defender os intereses dos veciños de Soutomaior ou se queren seguir sendo os do non, o Partido Popular do non, que se opoñen sistemáticamente a todo. Bueno, primeiro decir que presentarades vos o recurso é normal porque estades gobernando xa dentro do 2023, creo que vos toca a vos, lóxicamente, presentar ese recurso. Decir que non vamos a cambiar a moción, vamos a deixala así como está, non vamos a engadir ningún punto porque consideramos que nos denegou a subvención e nos principal foi a anterior Diputación de Pontevedra, que en tal caso sería que debería de asumir iso. De feito, o que podo dicir que lóxicamente a proposta é técnica e así o di o informe. É moi difícil demostrar que a decisión é política, pero é xusto que, o sea, é moi curioso, non? Que a man negra, por decir, que a anterior Diputación do Partido Socialista do Bloque de Soutomaior, con Soutomaior, perdón, foi bastante evidente, non? Porque se nos denegaron xa na segunda ocasión as subvencións que sempre defendemos en todos os plenos que estaban feitas correctamente e de feito tiñan que ter unha valoración moi boa. Esta foi a segunda ocasión que os tribunais dan a razón aos proxectos presentados no seu día polo goberno do Partido Popular. Entonces, nos, volvo a repetir, solo queremos destacar esa maneira, por decir mafiosa, de denegar esta subvención, porque ademais consideramos que foi así, porque foi convocado un pleno extraordinario urxente o 23 de xuño do ano 2023, cando prácticamente sabían que eles non continuarían ao frente da Diputación. O sea, para denegar esta subvención. Parece que fuxiron matando. Non solamente queremos recordar que no seu momento recibimos todo tipo de críticas por haber perdido esa subvención, entre as que estaban críticas feitas polo BNG de Soutomaior, entre as que están frases como proxecto deficiente e incompleto, chapuza e tramitación cuestionable legalmente, improvisación do alcalde, vergoña. Entonces, pola nosa parte, para rematar, creemos que aparte de votar a favor desta moción, que debe de ser así, debería de ser así, vamos, deben de pedir tamén perdón aos técnicos que no seu momento fixeron estes proxectos, porque realmente os fixeron ben e traballaron ben, porque a vista está que se gañaron as dúas sentenzas. E tamén os integrantes do Partido Popular da anterior corporación por recibir ese tipo de críticas. A vista está que nós sí que nos preocupan os veciños de Soutomaior, sempre nos preocuparon e, de feito, os proxectos están presentados como tiñan que estar presentados e foron valorados de forma moi favorable no seu momento, tanto para proxectos que beneficiaban nese momento o Concello. Difícil, de entender según que cousa, non? É dicir, facer unha crítica política a proxectos que ofreceron dúbidas técnicas aos responsables, aos técnicos da Deputación, non os políticos, que curiosamente son os mesmos moitos que están agora, os mesmos. Iso, para o Partido Popular, implica que teñamos que pedir perdón. Agora, que eles lle chamen mafiosos aos técnicos, eso está bien. Cuidado, Non dixen iso.
Non, Non dixen de iso. unha maneira mafiosa se lle negou, está o vídeo, o que ten isto que se grava, e vai a quedar recollido. Pero non que aos dunha maneira, técnicos. entonces que son os mafiosos? A maneira de denegar a subvención. Mafiosa. Unha maneira, o sea, hai un informe técnico que non se... Hai unha maneira, hai un informe técnico que está valorado, iso é mafioso. Señores, se é mafioso al juzgado corriendo. Corriendo. É que non sei. Estamos falando diso, hai que ir correndo, pero correndo. Pero despois, claro, é curioso porque eses mesmos técnicos denegaron proxectos a outros concellos, algúns do BNG, tamén. E algúns outros concellos recurriron tamén, en efecto, se gañaron moitos outros concellos. Porque unha interpretación das bases abertas. O que está claro que, digamos, a hora de facer a concorrencia, Soutomaior non quedou entre os mellores valorados. Esa foi a nosa crítica nese momento. Pero cando entramos no goberno, nese e con calquera outro, defendemos os intereses de Soutomaior. E o levamos ao xuzgado. Porque a pesar de que coñecíamos o xeto, os que había, a puntuación que tiña, os informes, que é o que decíamos nós na nosa crítica, valorados os informes. Eses informes nos entendíamos que era a nosa obriga defender o interese de Soutomaior, como entendemos que agora é a nosa obriga exixir que os sobrecustes desa demora non recaian no peto dos veciños de Soutomaior. O Partido Popular terá que explicar por que se opón, terá que explicarlle aos veciños por que se opón a que xa que gañamos esta sentenza, que ahora teñan que ser os veciños de Soutomaior os que apanden con algo que non foron responsables. Teredes que explicarlo vos, os veciños. Ahora, en todo caso, aquí é que hai unha pregunta que teñen que contestar. Isto foi un argumento técnico, unha denegación técnica ou política? Porque diso non falamos. Pero que tedes que responder a iso, porque isto é o centro de todo o debate. Se é técnico, por que o presidente do PP da Deputación, o señor Lugués, mantivo o mesmo criterio? Se é político, perdón, mantivo o mesmo criterio. Por que non dixo? Non fai falta ir a xuízo, señores. Por que non o fixo? Se a decisión é política, será política para todos, non? Ou é política para uns e para outros non? Cando gobernamos nós non é política, cando gobernan os outros é política. Digo que non é fácil de entender iso. Entonces, o Partido Popular primeiro ten que aclararse. É unha decisión técnica ou unha decisión política? E se é técnica para todos, e se é política para todos. Porque que senón está dicindo unha cousa a contraria. E iso a xente non me lo cree. Outro máis dos bulos permanentes. Non me lo creen. Entonces, claro, creo que temos un problema con iso. Entonces, nós témolo claro. Defensa a ultranza dos intereses de Soutomaior. E o Partido Popular parece que o ten claro. Defensa a ultranza sempre dos intereses do PP por riba dos veciños de Soutomaior. E se non, demóstreno aquí. Demóstreno aceptando que eses sobrecustes que veñen polo incremento dos prezos para facer esta obra os asuma quen foi o responsable de que esa obra non se pudera executar en prazo. Se os asume a Deputación, estamos todos de acordo en defender os intereses de Soutomaior. Pero aí o Partido Popular non quere. E teredes que explicar aos veciños por que priorizades os intereses do PP sobre os intereses de Soutomaior. Esa é a resposta que agardan os veciños, non o goberno, que o goberno, honestamente, xa non ten ninguna dúbida, ya que está o Partido Popular ou o que queda del. Xa non hai ninguna dúbida. Entonces, bueno, pois aí o deixamos, esa é a opción que poñemos en riba da mesa, chegar a un acordo en defensa dos intereses de Soutomaior. Nada, decir que eso de que di de que nos estamos opoñendo aos intereses de Soutomaior non é certo. A vista está que o proxecto agora foi puntuado, curiosamente, polos mesmos técnicos que ti estás dicindo que son os mesmos técnicos. Curiosamente, agora a sentencia nos dá a razón de que o proxecto estaba ben presentado.
Nos a moción está presentada, hubo unha comisión onde podíades propoñer ese outro punto, entonces teríamos un tempo para valoralo. Agora mismo nos vamos a votar a moción que nos presentamos e que consideramos que é a necesaria, e onde tamén se mira que velamos polo interés porque queremos que xa non haya ningunha apelación e eses cartos veñan para os veciños de Soutomaior canto antes. Un matiz, agora os técnicos non xulgaron nada. Agora foi xulgado. Non foron os técnicos. Os técnicos claro que son os mesmos. Pero segundo, o Partido Popular defende os intereses de Soutomaior en forma de simulación en diferido. Porque claro, non lle acordou no seu momento, cando sí se podían adoptar esas decisións, segundo eles. Non lles acordou. Acordeis agora que gañamos a sentenza. Antes non, hai 2 anos que estamos neste procedimento, pero non se acordaron. Hai que comer rabos de pasa para acordarse, para mellorar un poquinho a memoria. Daquela non nos acordábamos disto, ahora sí. Por que non se lle puxo o señor Lugués en riba da mesa? Señores, desistan. Se a decisión é política, como vostedes din, que eu creo que non é, creo que foi unha decisión técnica, en base a unha boa estrategia judicial, gañámola no xulgado. En todo caso, se é política, como vostedes din, por que non se lle pediu hai 2 anos? Iso que teñen que saber os veciños. Onde estaba o PP para defender os intereses de Soutomaior? Non lle acordou. A que estaban? Nós sempre lle pedimos, nós defendémolo dende o minuto 1. No xulgado e en todos lados. Pero o PP non. Ni estaba, ni se esperaba, como sempre, por outra banda. Entonces, a cuestión é tan fácil como iso. Vostedes dicen, señor, desista, non deixe este procedimento judicial porque é unha decisión política, seguindo o seu argumento, que non o creo. E despois, isto tivo consecuencias para os veciños de Soutomaior, que son os sobrecustes. Entonces, o Partido Popular ten que pensar muchísimo, hai unha cuestión, non sei, un exercicio mental sesudo, se queren que isto vai en riba do peso de Soutomaior ou que asuma os sobrecustes aqueles que provocaron o problema. Neste caso, a Deputación. É así de fácil. Entonces, non sei, nos propoñemos isto, que a Deputación de Pontevedra asuma os sobrecustos motivados polo incremento de prezo de execución da obra que se propón. Solo iso é fácil. E o Partido Popular ten que decidir se quere isto que beneficia os veciños de Soutomaior ou se non o quere. Pero claro, resulta que se non o quere, vai resultar que se demostra que o Partido Popular está, bueno, pues utilizando isto para defender, non sei se se quere os intereses, pero vaya, ao Partido Popular en contra dos veciños de Soutomaior. Porque non hai ningún veciño de Soutomaior ao que se lle pregunte que diga quen ten que asumir isto? O que provocou o problema ou os veciños? Fácil, non? Ahora mesmo, a organismo é que ten que asumilo. Este goberno denunciou o que tiña que facer e fixo os deberes que tiña que facelos. A oposición, bueno, pues, vese que non lle acordou nestes 2 anos e pico, non? Non estaban concentrados no que había que estar, entonces, bueno, pues acordáronse agora. Bueno, pues eu creo que queda ben claro. Votamos. Eu único por decir... Perdón, Silvia. Eu non sei se foi decisión... Perdón, por cuestión de grupos despois. Vale. Polas alusións compartir pois o interese de obrar no Camiño de Santiago, iso temos claro. Dentro da Consellería de Turismo, ademais, sabemos perfectamente a importancia para a economía local do Camiño de Santiago. Ainda hai poucas semanas que coñecemos as cifras do ano pasado, temos casi 200.000 persoas que recollen a Compostela en Santiago, por tanto, estamos falando de moitas máis as que pasan por Arcade e estamos todos de acordo en que é importante que leven unha boa imaxe do Concello e que leven unha imaxe amable das nosas rúas e das nosas xentes. Agora ben, o que non podemos obviamente compartir é todo a introducción da moción, cando xa non é que se fale de arbitraria, senón que aquí se falou de maneiras mafiosas. Eu quero recordar que aquí o que ten unha condena por prevaricación foi Rafael Lonzán, que non foi Carmela Silva. É dicir, non, é que, claro, falando e escoitando,
Pero eu creo que Carmena Silva puxo en marcha unha serie de planes, o Plan Concello, sobre a POM, con 2030, que marcaron un antes e un despois na hora de repartir os fondos públicos da Deputación, dos que agora estamos vendo Lugués e a Deputación actual, do cal nos alegramos. Entón, por explicar a nosa posición, dado que creo que non están abertos, así o dixeron na comisión, a modificar esa moción que presentaron, o noso vai ser a abstención. Bueno, decir que non sei a que ven esas alusións nun pleno nun concello. O sea, non entendo, creo que eso tens que xogarse nos traslados, non sei a que ven aquí Louzán, nin... solo nombramos a Carmela Silva porque foi nese momento a que estaba de presidenta na Diputación e foi nese momento cando se nos denegaron as subvencións. Deve ser moi curioso. Nós non vamos a dicir nada máis, que non sabemos se é unha decisión técnica ou política, porque lóxicamente, pero é moi curioso que naquel intra a Diputación nos denegara esas subvencións. Creo que non hai dúbida de que a Diputación se está portando bastante mellor agora que antes. Penso, que non podemos ter agora ningunha queixa porque está portándose bastante ben con Soutomaior. Non vexo que haya eses criterios que había antes para aceptar unha subvención. O sea, é que foi moi curioso, nada máis. Non sei. Non, pero bueno, é curioso, non? A piel fina que temos cando se fala de responsables do PP, en cambio que este grupo lle chame mafiosos a outros gobernos, pues parece que é o máis normal del mundo, non? É dicir, somos dos que vemos a palla no ollo alleo, pero non vemos a viga no propio. Entonces, bueno, é curioso, non? Así esa forma de actuar do Partido Popular, que, bueno, eu creo que xa a estas alturas en Soutomaior xa non sorprende a ninguén. Isto é o que queda, isto é o que temos, unha oposición que está, digamos, máis implicada en lamar, en crear crispación, en opoñerse absolutamente a todo, e non achegar ideas. Pronto un goberno que construe. E claro, ten que aquí a cuestión é pois que a Deputación é boa. Home, ou igual que gobernamos mellor. Porque igual hai algo diso, non? Porque igual, se cando o Partido Popular gobernaba, tiñamos un orzamento final que, como decía algunha concelleira, en ocasións chegamos aos 7 millóns de euros, e agora estamos preto dos 10, home, pois igual creo que algo ben estamos facendo, non? Igual. Eu sei que molesta que os datos avalen as boas xestións, pero que eu non son responsable das matemáticas, non? É dicir, enfádanse moito, pois porque resulta que os números avalan unha xestión mellor. O sea, iso é algo objetivo, medible. Entonces, claro, o Partido Popular non lle gusta iso. Por qué? Porque non lle gusta que lle vaya ben a Soutomaior. O Partido Popular quere que lle vaya mal a Soutomaior porque pensa que se lle vai mal a Soutomaior, lle vai ir ben ao Partido Popular. E iso é un error, creo. E a proba está en que agora estamos propoñendo nesta iniciativa algo tan sensato, creo eu, como que os responsables da demora asuman os sobrecustes da obra. Pois, e o Partido Popular non quere. Quere que paguen os veciños de Soutomaior, a pesar de que gañamos o xuicio. Non parece fácil de entender. Os veciños non o van a entender, estou seguro, que defendades, que prioricedes defender ao Partido Popular da Deputación antes que defender os veciños de Soutomaior. Eu creo que iso non é fácil de entender, e, bueno, polo menos sirve para ilustrar como é o Partido Popular en Soutomaior, a que se dedican e cal é o seu papel pois nesta corporación. Eu creo que poucas ocasións máis ilustrativas que esta. Votamos. Votamos. A favor. Abstención. Engadimos unha... Engadimos... Que non me he acordado. Se está votando la moción en sus Sí, propios la moción, términos. claro. Sí, sus propios términos, sí. Así se... Entonces, no, a moción nos... Sí. Abstención, e alegamos que o motivo da abstención é porque imos enviar
un escrito en efecto á Deputación solicitando ambas cousas. Non só isto, senón que ademais se faga cargo de sobrecostes en contra do que opina o Partido Popular. Eso entiendo que también se abstiene, ¿no? Está en la moción. O sea, 7 abstenciones y a favor 6. Queda aprobada e ademais vai elevar o complemento directo. Vale, que nos vean. Próximamente. Vamos. Seguimos. Pasamos a actividade de control, a acción contra dos decretos de alcaldía, que entendo que tendes con vos. Vemos. No. Primeiro os decretos de alcaldía e despois e bueno, empezamos un expediente, bueno, unha moción de urxencia, bueno, que vamos a someter a votación. E bueno, é unha cuestión técnica que afecta unha traballadora do proceso judicial que estabilizou para ver se ten a compatibilidade. Entonces, bueno, simplemente parte dese proceso para someter a votación e que non implique a retención de nóminas, senón a próxima, non? Sí, claro. No. É simplemente para está no expediente para sometelo a sometemos a urxencia Efectivamente. para que evitar No estaba non estaba en la na convocatoria. Lo hemos metido posteriormente porque el O procedimiento... sea, la documentación que llegó no estaba. No, estaba. Por eso es una moción urgente. Sí. Gente. Se propone la urgencia. Propoñemos a urxencia, votamos a urxencia e se se acepta a urxencia tratámola. A ver, é o caso dunha traballadora, explico, bueno, que, bueno, houve unha sentencia de estabilización que gañou un xulgado, entonces digamos que aquí do Centro de Benestar, entonces simplemente agora o que facemos é avalar que esa traballadora, pois a hora de ter a compatibilidade no seu posto de traballo, ten que escolher entre ter a compatibilidade ou o complemento específico. Non? Entón, isto é, digamos, a parte do seu procedimento que se informou e que ela presentou o seu proceso, non se me nada. É unha cuestión, xa vos digo, é técnica administrativa. Non? Hay una sentencia de igualdad. Esta persona se ha iniciado el contrato a 1 de enero. La gente de igualdad. La gente de igualdad. Se ha iniciado el contrato a 1 de enero. ¿Cuál es el problema? Que ella, en cuanto recibió la notificación de que ya quedaba como indefinida la ley por la RPT, ¿os acordáis? En el presupuesto, ha solicitado la compatibilidad. Ha solicitado este mes la compatibilidad. Entonces, bueno, está tenido su procedimiento. En principio se hizo un informe. Ella hizo una serie de afirmaciones en la solicitud. Entonces, en función de eso, se hizo un informe denegándole la compatibilidad o bien que escogiera la reducción del específico porque superaba el límite establecido en la ley. Se le dio el trámite de audiencia y ella, ese trámite de audiencia, ha contestado por el martes y miércoles. Por eso ya estaba convocado el pleno, no pudimos incluirlo en el día, que es lo que queríamos. Entonces, como es urgente, porque en función de eso, ella tiene que saber a qué se atiene, porque si no, claro, está la nómina de diciembre ahí, es simplemente que lo que proponemos es declararle la no compatibilidad porque no consiente reducir el específico, ¿me explico? Entonces, siempre lo tiene abierto ella, si decide recibir el específico, se le concederá posteriormente la compatibilidad. Hoy por hoy, si no se reduce el específico al 30%, remito, no es eliminar el específico, es reducirlo al 30%. En este momento está en el 61%. Entonces, claro, proponemos declarar la no compatibilidad, pero la trabajadora lo tiene que saber para que sepa a qué atenerse y nosotros también para pagar la nómina, claro. Por eso lo llevamos por urgencia, no por otra cosa. Creemos que para la trabajadora y para nosotros... Nos insistimos, bueno, eu aquí primeiro o que hai que votar é urxencia, do motivo, e despois a cuestión, votamos la cuestión del asunto. e despois votamos a cuestión do asunto, non? Entón, primeiro, votamos a urxencia, se vos parece. Sí, por eso. Votamos a urxencia, sí. e despois debatémola non, entón, votamos a urxencia. A favor, Urgencia, sí, entonces. a favor todos. Sí. Vale, entón, agora a cuestión é simplemente decir que disto é unha cuestión técnica, non simplemente o que estamos falando obedece a un proceso judicial e as condicións no que iso se fai, entonces son cuestións, digamos, de laboral, de carácter laboral, na que nos, basicamente, o que facemos é seguir o procedimento que se nos indica por parte da parte técnica. Bueno, pues nos aquí vamos a votar abstención. Por la premura preferimos votar abstención. Vale. De todas maneras, el informe, la propuesta lo tenéis ya en el pleno, si lo queréis ver. Y no os he dado la copia Sí, sí. también.
pero en la documentación que habíamos Ahora recibido. ahora lo Por eso, vuelvo a entrar ahí y Vuelves lo a entrar podemos y ahí descargar. lo descargas. Vale. E non se acabou, non? El resto no es a favor, ¿no? Muy bien. Pasamos entón ao último punto, Raúl se pregunta. Pues empezó. A primeira pregunta queríamos saber en que estado se atopa ou se hai algún avance na negociación co supermercado Familia para cambiar a estrada e saída do aparcadoiro. A última noticia que temos é que se estaba facendo de maneira eminente unha cuestión de semanas, polo que nos dixo. Sí, Estaba facendo o cambio, o sea, que aceptaron. O cambio vaise facer, estaban agardando a que tiñan unha obra dentro do propio mercado para facer as dúas obras á vez por aquilo de que non tivese interferencia na propia dinámica. O que se nos dixo no seu momento, pero non me contestaron. o que nos dixo no seu momento que era unha cuestión, xa hai tempo, que se falou de semanas, meses, será unha cousa eminente. Nos, de calquera maneira, falou Diego onte con eles incluso para premialos a que o fagan canto antes, porque, bueno, creemos que vai a mellorar sustancialmente o tráfico na zona. Vale. Ten que modificar varias cousas, non é unha obra fácil, digamos, porque ten que invertir as barreras, por eso non é inmediato. E bueno, pero queríamos saber, porque no anterior pleno falábase de que se propuxo, pero non de Non, que está falado con eles xa. ahora sabemos que aceptaron e que agora vai se facer. Se nos dixemos así no anterior pleno, explicámonos mal. No anterior pleno No, no, dixo anterior que se pleno. había proposto. No, pois xa propuxose e eles estaban, de feito, temos que decir que toda a colaboración e vontade de que iso se faga. Vale, mira, a segunda pregunta é que creo que hai unha única empresa que se presentou a obra de Talo Río. Sí. E queríamos saber se xa se asinou o contrato ou como está o... Si está o procedimento, se está asinado, está todo afortunadamente, mirando o que está pasando noutras obras en outros concellos, que pois presentouse esa única empresa e ten a adxudicación. Hai datas, sabes? Bueno, sí, empezamos o día 9, non? O día 9 de febreiro. 9 de febreiro. Vamos. É un risco que só vai. Bueno, 9 de febrero, que empieza. Sí, claro que é un risco, é dicir, nos evidentemente o que queremos é que vayan cantar máis empresas, simplemente o que está vendo a ver este ano nas institucións moitísimos problemas con iso, hai poucas empresas, hai moitísimos problemas de persoal e vai habendo un problema gordo con todas as empresas, tanto nos tempos de execución como a hora de optar de optar ás obras, de sobrecostes, que ahora que o sen aí. Entonces, aparte hai unha volatilidade nos prezos que fai que as empresas sexan moi conservadoras a hora de optar a unha obra e outra, pero bueno, afortunadamente aquí a obra está en marcha, vai executar, temos a dirección de obra xa traballando para que se execute, bueno, pues, coas calidades que queremos, prestando toda a atención. Bueno, sabemos, por exemplo, como cando foi o Pirep de Oliveira, que gobernabades vos e quedou 3 veces deserta, as consecuencias que teñen estas cousas. Nos, afortunadamente, a obra está en marcha e creo que vai a ser unha obra importantísima para o futuro do noso concello. Os días en que está feita a feira, vaise cambiar vai ter outra ubicación a feira? Ou, sí? Sabes xa ou... Estamos valorando unha versión posible, pero queremos facelo no Camiño de Santiago. Estamos vendo a viabilidade, pero probablemente se debe parar. No novo, na parte nova. Vale. Bueno, outra pregunta é en que situación están os locais que, en principio van a ser para os partidos políticos? Pois os locais estamos aí cunha proposta que tivemos co Partido Popular a arranxalos. É certo que no momento en que se asignou está en estado malo, sen paliativos, e en todo caso dispostos para que se fagan canta mellora sexa necesaria para que o Partido Popular poida xuntarse e a ver se non vai a ser que sexe o caso do tipo de oposición que están facendo,
Entonces, todas as facilidades para que se puedan reunir con comodidade e a ver se conseguimos, bueno, pues ter unha oposición que sea máis constructiva. Queríamos tamén comentar que a rexilla que está abaixo na parada de autobús de Lourido, despois do Castelo de Soutomayor, xusto. Esa rexilla está rota moitas veces e agora que leva rota desde antes do Nadal, cada día está peor. E non sou da Depo. Entonces, Non sei. queríamos saber si... Ten que parar de choverse, aquilo coa cantidad de agua que baixa, posible. Sí, pero hai que facerle algunha solución xa máis estable, porque é poñela e pum, non dura nada. A parte de atrás que foi a que se agachou primeiro está mallado, xa non se Sí, bueno, agora non se fixera enteira. Non, fixo o cachiño primeiro. Vale. E agora rompeu a partir Sí. de aí, que é o que hai Home, que pensar. eu sospeito de que pode ser, pero, bueno, non vou dicilo nin culpar a nadie, pero... É dicir, Sí, estamos. pero realmente, sobre todo de noite, para os que suben e baixan non se dan conta da arqueta, está perigosa. Perigosa documentada, estaremos esperando. Temos varias actuacións pendentes de que o tempo nos permita facelas. Temos tamén unha ali no Val Sobral, bueno, en varios sitios. Bueno, con este tempo a veces non se poden facer as cousas pues, coa rapidez que quixeramos. Unha última pregunta. Que pasa coa bandeira que falta no Concello? Falta. Rompeu antes de onte, creo que foi. Antes de onte. O sea, romperon as dúas, se vos fijade, rompeu a española e a galega. A española está caiu ali, xusto, Claro. o sea, porque rompeu o enganche, non a bandeira, e a galega rompeu a bandeira, pero non o enganche, o sea, non ao revés. Pero bueno, foi con antes de onte, non creo que foi, precisamente. Antes de onte deu ser. Porque aparte comentámoslo, estábamos eu e Silvana ali no momento que foi cando o da bandeira. Que raxas. Antes de onte. Sí, foi. Evidentemente. Claro. Entonces, será... Actualidade. A que aguantou ben foi a do Concello. A do Concello. A de Soutomayor aguantou que nin rompeu nin a Supoño bandeira, nin o enganche, nin nada. Supoño que será unha cuestión de esperar. Vindo tempo e cambiarán esas bandeiras e teremos o Concello, non vos preocupedes, convenientemente abanderado. Non hai máis preguntas. Pues moitas grazas, vémonos no próximo pleno, que entendo que seguirá sen... Anda, ya dime. Hasta a próxima. Sería ordinario.